Onte vin un reel de Omar Rueda que falaba un pouco destas espiritualidades novas. El fala moito disto. Dixo algo que me puxo a pensar, é que hoxe confúndese símbolo con mito. Escoitei o reel, era un pouco complexo, pero a min levoume a idea do logos, da filosofía da Grecia clásica. Por un lado estaría o símbolo, o mito, e logo estaría o logos, que todos os filósofos clásicos da Grecia falaron desto. O mito usaría deuses, figuras máxicas, supersticións, e o que viñeron a dicir os filósofos é que iso estaba ben, pero porque eles non, que é un pouco complexo, eles non é que renegaron do mito, senón que introducen a idea de que todo na vida ten unha explicación que é lóxica, coherente e ordenada. Daquela, o mito, esa lenda, esa metáfora, serviríanos, pero nós temos que crear ese logos. O logos sería a verdade que é compartida. A mí gústame, por exemplo, a idea de Heráclito, que di que hai unha verdade que é común, pero cada ser humano actúa como se el tivese unha verdade particular. Hoxe isto tamén o podemos traer á actualidade, non? É dicir, o individualismo é isto. Parece que a xente colle unha idea, isto non, en temas de política, non? Parece que funciona moi ben, eu agora collo esta idea, pero é como se esta idea, a min, persoalmente a min, única aquí no medio, me dese nunha explicación que a min me sirve e eu teño que ter esa. De feito, hoxe falase moito da autorreferencia e parece que ti, falando desde a túa experiencia propia, das unha verdade absoluta. Isto notase moito na linguaxe, onde alguén conta a súa experiencia e daquela esa é absoluta. E tamén Platón, que dicía esta idea de que a metáfora, e de feito as metáforas son unha cousa maravillosa, non? Que nos dan como unha luz mental. Usar a metáfora, pero traela crear ese logos, non? A algo que é coherente, racional e que son ideas ordenadas. Daquela, desde esta idea de Omar, é dicir xa o símbolo, que podía ser o Deus, que podía ser un ser mitolóxico, ou a superstición, ese símbolo, e hoxe diría que moitas veces é a consigna. Este é o símbolo da nosa idea, que é a boa. E a idea é unha narrativa que é un mito. E eu creo que isto é unha opinión así persoal, é un pouco complexa, que nos falta buscar e crear ese logos. Cando alguén busca a coherencia de todo isto, este logos non cadra. E créase todo este malestar social. Diría eu, as persoas nunha sociedade inmadura, infantilizada, quedan atrapadas no mito. É que a min dixeron isto é unha lenda, é como se che contasen unha fábula, e quedases atrapada nesa fábula. E a deses xa por boa así. E logo, ainda pensei, hai un problema, agora, esa idea das identidades fragmentadas tamén provoca un problema existencial, é que o logos, o teu logos, ten que abarcar toda a túa vida. Cando eu falo, por exemplo, de que as relacións, os teus vínculos,
son tamén un posicionamento político. E ti, por exemplo, non podes ser ese home de esquerdas moi activista, que vai ca súa estreleira, que é moi galeguista, moi aliado e moi todo, pero que logo non se responsabiliza da súa parella. E logo chega á súa casa e ven rápido porque hai un directo neste OnlyFans que está suscrito. E daquela está fragmentado. Eu, como home con esta vida política tan comprometida, son todo isto. Aquí hai un falso logos, non? Na fachada queda moi ben. Pero despois, como home, na miña intimidade, pois teño 7 chats activos onde tonteo con 7 mulleres para reforzar o meu ego. Voume conectar ao OnlyFans que fulanita fai un directo agora que está buenirma e quero verlle as tetas. Sí. Aí hai un problema existencial. Aí sí que ti atopas algo que non vai cadrar. E ti, a nivel existencial, se ti foses o símbolo do teu mito, esa vida plena de liberdade consciente, ti terías que abrir o camiño a ese mito, pero logo terías que crear un logos. E aquí é onde ti non te podes fragmentar. Non podes cadrar ao 100% con todos os discursos de todas as cousas onde ti militas, porque se ti te puxeses no centro e dixeses, non, a miña existencia, a miña forma de vivir é o principal, eu son un ser político, como a todos os humanos, e todo o que eu fago na vida é política, pero no centro estou eu. Logo eu non cadro ao 100% con todas estas cousas. E aí entraría ese logos común, onde vai haber verdades colectivas que son así, pero vai haber puntos que son como ángulos mortos, onde, e aquí entra o respecto, e aquí entra a idea de non radicalizarnos, onde eu non coincido contigo. Isto que é correcto para ti, para min non é. Porque a min nada me cadra ao 100%. E aí entra esa vida plena. E entra ese priorizarte de verdade, que pasa por respectar os demais. E pasa por non estar encaixando ao 100% con todos eses mitos. Como ti sufres exclusión, aquí é onde entra o poder. O poder dános un mito, contanos esta película, dános uns símbolos, o teu pin, o teu adhesivo, para que ti o coloques. O adhesivo, ese pin, é o que a mí me ofrece unha pertenza. Eu son disto. Pero as persoas, e aquí entra a microfísica do poder, non? As persoas que están quedando atrapadas no mito son as mesmas que che van quitar o pin. E como que non concordas con esta parte? Que quitamos o pin. Esa exclusión, esa violencia simbólica. E aquí é esa idea onde eu digo ti, eu, aínda me poño eu no centro, eu son primeiro, e daquela quedo excluída, quedo sin pin. Mais expreso as miñas ideas. Despois estaría que se o meu mito é a vida en liberdade, non? Ser libre, ser comprometida, ter principios, ter valores. Se eu me fragmento, non vou ser libre. Esa liberdade non vai existir. E vou estar todo o tempo batendo. Vou vivir cunha disonancia, logo vou vivir cun problema existencial, no que eu mesma non podo nunca ser completa. A liberdade, cando eu falo de liberdade,
sempre falo, e falo de dor, falo de exclusión, falo da propia vergonza, dos propios medos, e daquela liberdade non se pode idealizar. Cando eu falo, eu persoalmente, coloco a liberdade sobre todo ese prezo que vou pagando. Quedei fora, perdín persoas, excluíronme, desprezáronme, sinalóuseme. E eu paguei todo ese prezo para ser libre, para poder falar, para poder vivir en coherencia, para que a muller, a nai, a nacionalista, a esposa, todo iso sexa coherente. E o meu logos, que sería un pouco a miña historia vital, a miña narrativa vital, abarque todo. Todo teña un sentido. Ese é o meu sentido existencial. Pero claro, eu coloco isto encima de todo o que paguei. O pago é emocional. É emocional porque ti tiveches que atravesar a dor, tiveches que enfrontarte á vergonza para ser libre de dicir, pois eu hasta aquí sí, pero aquí non estou de acordo, e tiveches que vivir ese medo humano. Eu xa sei o que é iso. Eu xa o vivín. Pero eu non adapto o meu logos, non o fragmento para agora ter esa falsa validación, esa participación que me é anestesia. Daquela, claro que é emocional. Tes que vivir con ese medo, vivir coa vergonza ou atravesala, de nomear, pois mira, eu aquí isto non o vexo, ca exclusión, con saber que hai lugares, espazos, onde ti non és ben recibida, e asumir iso, e ti, para poder pagar, ti, para esa liberdade da que eu falo, tes que ser rica emocionalmente para poder pagar todo iso sobre o que se sostén a túa liberdade, que é algo do que ti te doeches, que son todas esas persoas que te rexeitaron, pero que na realidade non ditaban co teu logos. Eu penso en persoas, en lugares aos que eu pertencín, onde foi a min que me rexeitaron, foi a min que me desprezaron. Pero a miña verdade é que eses espazos e esas persoas non ditan na miña vida. Rompen o meu logos. Soster certas persoas na miña vida ou seguir pertencendo a certos movementos no sentido de militancia, para min era soster na miña vida unha incoherencia. Era unha renuncia á liberdade. A liberdade, nun sentido humano moi esencial, non? Moi existencial, é algo moi incómodo. Por iso lle temos medo. Por iso, o que vemos aí fora é unha liberdade performativa. Non é liberdade real.